Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nos a Marta Diz, que é a presidenta da Asociación Cultural A Baralla de Mosteiro e Meis. Bos días, Marta, gracias por vir. Hola, bos días, gracias a vos por convidarnos. Bueno, a Baralla é unha asociación, eu diría, fundamentalmente solidaria, non si? Porque estades metidos como en moitísimas cousas. Cántame un pouquiño, en que andades? Sí, a Baralla ten como dúas fases, o sea, a Baralla comezou fai, pois, no 2003, foi que empezamos, como todo empeza de casualidade, un pouco que nos... había unhas festas e dixeronnos podíamos facer cargo das festas parroquiales, nos, sin sernos moito de curas e isto, pero entonces decidimos, éramos xóvenes e decidimos facernos cargo coa condición de que poder facer un día para a xuventude e poder facer un festival de música para a xuventude. Entonces empezou un pouco vinculado a eso, o Dolo Rock, que era o proxecto que tivemos máis grande na Baralla, e a raíz de aí, pois, ese primeiro ano fixémolo así, despois xa non seguimos coas festas, pero si seguimos co festival. Entonces, para darlle unha estrutura ao festival, fundamos a asociación no 2005, e bueno, esas foron as primeiras actividades que empezamos a facer co Dolo Rock. Despois foi, bueno, non sei se... Sí, o Dolo Rock deixouse de facer por motivos económicos, non? Entendo fundamentalmente, non? Non tan só económicos, que non foi por aí máis a cousa, foi por motivos de que non teñamos tempo. Nos empezamos co festival, era totalmente altruista, as horas que teñamos de tempo libre e de vacacións adicámolas totalmente ao festival. Nos crecemos, formamos familias, temos descendencia e, claro, non podemos adicarnos desa maneira. Eso unido que sí que, se vemos a traxectoria que foi evolucionando moi rapidamente, tamén se profesionalizaron casi todos os festivais, ou nos convertíamos en empresa ou non podíamos seguir competindo con ese volumen. Co cal no 2011 foi o último que fixemos e o 2012 casi o facemos, pero decidimos pensar un pouquiño e non leválo a cabo. O sea, que non hai idea de volver a recuperar un festival ainda que sexa máis a nivel un poquinho máis pequeno, non? Ojalá é algo que temos sempre na cabeza, todo o mundo nos dice "Cando vuelve el Dolo Rock?" Pero é que é moi complexo. Sí que nos gustaría poder facer algo, pero necesitamos sangre nova para que nos axude. Sí, é un problema que me comentan moitas asociacións, non? O da sangre nova, bueno, pero vos sodes xente nova ainda, non vos podedes queixar. Pero sí, que falta como ese relevo, non? De xente que se comprometa. Sí, a ver, realmente non somos un pobo pequeno, e ao final, se das un pouco unha volta, ves que os que estamos facendo cousas somos os mismos en diferentes espacios. Sí que temos, sempre intentamos contar con todo o apoio da sangue nova, como decimos, das persoas que veñen detrás, pero sí falta como que formen parte desa estrutura, de que teñan eles esa proactividade para leválo a cabo. E sobre o festival, bueno, daquela, en 2011, por aí, non estaba tan estendido, despois foise estendendo moito dos festivais, ou seja, que fostes pioneiros de alguna forma, non? Sí, a ver, o noso festival era como na zona daqui do Salnés, bueno, estaba en Caldas o Cultura Quente, que despois foi o que se converteu en Super Portamérica, e estaba o Festival do Norte en Vila García, sí, o sea, eran festivales, pero xa eran festivales profesionais. E nós éramos un pouco como ese festival pequeno. E sí, a verdad que pasábamos moito tempo e levábamos bastante traballo sacalo adiante, o que facíamos para poder un pouco competir con estos grandes, porque aparte o noso era gratuito, menos o último ano que, de feito, foi de pago, porque para poder participar en axudas tiña que ser de pago, o sea, non foi solo, de feito foi solidario, quero dicir, unha parte da entrada. O que facíamos éramos persoas que nos gustaba moito a música, entonces estábamos sempre un pouco aí a ver esas novedades que podían salir e xa tirábamos directamente por esos pagos. Entonces, claro, podíamos traer claro, cando ti dis, non, estuvo Vetusta Morla gratis en Meis, claro, a xente dice, como é eso? Pois, bueno, eran os principios un pouco tamén. Sí, era diferente. E xa pasando ao tema máis iso que me comentabas de eventos solidarios, penso que un dos eventos máis coñecidos pola vosa parte é a carreira por Leo, non? Que, bueno, se queres contar un poquinho como comezou, por se hai xente que non saiba moi ben a historia. Sí, nos deixamos, como dixemos, no 2000, que era a nosa actividade principal, facíamos algún
mercadillo e cousas, sobre todo para sacar cartos, pero non tiñamos actividade principal, era o Festival de Música. E deixamos a asociación en stand-by no 2011-2012. A raíz de, bueno, Leo naceu en outubro do 21, era o fillo dunha das persoas da asociación, e en marzo do 22 tuveronse que trasladar a Barcelona. Bueno, Leo naceu con unha enfermedade rara, entón tuveron que trasladarse a Barcelona para poder conseguir, bueno, un trasplante que era o que podía intentar axudalo a seguir con vida. E aí meteste neste mundo e descubres esa cosa que é como que te tes que desplazar a Barcelona, en Galicia e en Galicia, Andalucía, en algunha comunidade máis que non había esa axuda ao desplazamento das familias que se desplazan a outras comunidades, e entonces, unido a isto, hai un festival, o sea, o CPI Mosteiro fai un festival que é tamén solidario, que xa levaba como 3-4 anos, 3 ou 4 edicións levaban a cabo. Esa edición decidiron, sabendo este tema de ter que emprender unha nova vida en Barcelona, dedicarlo á familia de Leo para recaudar cartos. Entonces aí, como aparte nos tocaba tamén a nos de cheo, pois decidimos, para ter esa estrutura que ten que ter as cousas de maneira legal, reactivar a asociación e poñernos en colaboración man a man neste caso co cole, para poder facer este festival e recaudar o máximo posible. Vendemos de todo, bueno, de todo non, pero bueno, o típico, camisetas que volaron, eu non sei cantas camisetas podemos vender, pero máis de 2000 camisetas, un montón de rifas en donativo, un montón de pulseiras solidarias, e chegamos a recaudar ese ano 20.000 euros, que son moitos cartos, milleiros de persoas no festival en sí, que era un festival de nenos, que era ese tema. Entonces, a raíz desto, bueno, esa foi a maneira de volver a reactivar a asociación. Tristemente, Leo faleceu en novembro do 22, entonces a súa familia non había tocado os cartos e decidiu donar esos cartos a outras asociacións ou de nenos. Fixemos, non me acordara cantas, pero eran como 4 asociacións diferentes que donamos. A vez deso, si estábamos en contacto con FEGRE, que é a Federación de Enfermedades Raras de Galicia, e sí que levamos a cabo unha iniciativa, unha proposición, era como unha recollida de firmas, pero unha proposición non de lei de que en Galicia tamén se levara a cabo esa axuda para as persoas que se teñen que desplazar coas súas familias. E gracias a este boom que tuvemos no Salnés e outras partes de Galicia, coa axuda de FEGRE, ao leválo ao Parlamento, o Parlamento puxéronse de acordo os 3 partidos políticos do Parlamento e aprobouse, o sea, saliu no DOGA en febreiro deste ano. Do ano pasado, do 24. O sea, que esa familia nunha mesma situación non tería que desplazarse. O sea, ten que desplazarse, pero digo que ten axuda de manutención e desplazamento para ese tema. Entón, a raíz de aí, pois, bueno, unha vez que Meis é un pobo moi solidario, como é tan pequeno, estamos tan, bueno, eso, todos facemos un pouco de todo, as asociacións colaboran moito unhas coas outras, pois aproveitamos esa trayectoria. E agora seguides por Leo, vinda que Leo non está, seguides facendo a carreira por Leo? Sí, porque, bueno, a súa familia, sobre todo o seu pai, quería levar a cabo, bueno, era como o seu legado, o legado de Leo, e facer algo que perdurara e que valera para outras familias. E entonces ele é deportista tamén, e lle gusta moito o deporte, e decidiu facer a carreira de Leo, carreira andaina solidaria, que queremos que sexa a carreira das enfermedades raras. E, bueno, este ano vai a ser a 3ª edición. Cando vai ser? Vai ser o 5 de outubro, bueno, en Meis, é un domingo, e, bueno, se viñeron outros anos ou se non viñeron e poden ver como foi, a estrutura vai ser similar. Hai unha carreira de 5 km, despois é unha andaina entre 5 e 6 km e medio para todo o mundo. Ainda non se poden escribir ou xa sí? Ainda non, estamos aí con todo o tema. Sí que temos as asociacións as que van destinada este ano a carreira, que en este caso son, non vou decir ben o nome, pero bueno, é a asociación de Duchenne, do síndrome de Duchenne,
e a unha asociación que está creada recentemente, que é a Asociación de Síndrome de Alexander, se non o digo mal, e que hai moi poucos casos, e hai 2 nenos, bueno, saliu agora últimamente, hai un neno no Grove e outro neno en Nigrán, é unha enfermedade bastante rara e, bueno, para esa asociación tamén, para esas 2 asociacións vai este ano. Estades metidos en máis cousas, porque tamén tedes o Solifesti, se non me equivoco. Sí, bueno, o Solifesti é un festival do cole. Que pasa? Que ese ano que sí que colaboramos moi man a man con eles, obviamente non vamos a deixar de colaborar, pero realmente é un festival do cole. Ese ano tuvo moito impulso, o ano seguinte tamén, pero nos creemos que a nosa idea é como está sendo o festival do cole, devolverlle o cole. Nos colaboramos con eles, obviamente, todos os anos, pero é un festival do cole. E tamén lin que promocionastes como un primeiro evento LGTBI, e máis non sei se continúa ou... Sí, fixémolo no 23, fixemos o primeiro, bueno, en mes non había ningún evento deste tipo, tampouco, a ver, hai moitos ao redor, pero era como para facer algo. Con presupuesto cero prácticamente, simplemente facer un vermú reivindicando un pouco a visibilidade do orgullo LGTBIQ+. E que máis cousas? Non sei se me escapa algunha outra cousa que estades... Sí, bueno, o vermú, a carreira, e, bueno, ahora, paralelamente á carreira, o que sí que se está facendo, que empezamos en marzo, é as quedadas de Leo, que o que se fai é para que a xente, tanto que se ten experiencia correndo como non, ou como se quere empezar, pois fanse unhas quedadas nas que a xente pode inscribir para ir, e temos persoas profesionales que nos van acompañando en cada día, e para que perdan ese medo, para que lle digan así algunhas técnicas, e lle enseñen un pouco, para correr mellor, exactamente, ese tipo de cousas. E a par desa, tamén fixemos un taller de marcha nórdica, tamén que fixemos fai 15 días por aí, máis ou menos, e a verdade que tuvo bastante éxito, puxemos hasta 25 persoas, porque, bueno, facíanse 2 grupos, viñeron da Asociación de Marcha Nórdica de Pontevedra, e de aí sacamos xustamente 2 grupos de persoas que empezan agora en maio, pois 2 grupos de marcha nórdica en mes. E que é marcha nórdica? Ui, aquí voume meter aí nun fregado. Así, a grosso modo. A marcha nórdica é unha marcha, pero usando bastóns, pero é diferente ao trekking. Bueno, ten unha técnica diferente, é un pouco, polo que explicaban, eu non me vou meter en moitos berenjenales, pero é moito seguindo a marcha natural do corpo e apoiándose, facendo impulso cos bastóns e tal. Bueno, ten a súa técnica, non é tan fácil. Claro. Estas quedadas, cada canto se fan ou cantas son? Pois, por exemplo, no caso da carreira, empezáronse a facer ahora, fixemos unha en marzo, vais a facer ahora outra en maio, a idea é ir manténdose hasta a carreira, claro, porque a idea é un pouco facer ese equipo, non? Tamén en Meis hai moita xente, tiver xente correndo para un lado para outro, pero tampouco hai equipo de atletismo, nin hai un respaldo por detrás, pois un pouco darlle esa idea. E o de a marcha nórdica, ahora, pois, vai todos os jueves de 6 a 7, de 7 a 8, vai haber un grupo de 2 grupos con talleres de marcha nórdica. E a carreira que tal resposta ten? Canta xente máis ou menos acude? Evidentemente vai xente de moitas partes, non só de Meis. Non sei que tal, se estades contentos ca resposta. Totalmente. O primeiro ano entendíamos que collendo un pouco ese tema do legado que iba a ser un boom, entonces, bueno, sí que cubriu as expectativas, porque chegaron a ser quedamos a nada de 2.000 personas e recaudamos 12.000 euros que foron para Fegueré, que ese ano, creo. Tamén decir que ese ano unha das cousas que non fixemos foi pedirlle a ningunha casa comercial, porque era un pouco como do Solifesti se recolleu de todo o mundo para a familia, inda que despois se donou outras entidades, a idea do primeiro ano era devolver todo isto. Entón, fixémolo sen pedirlle a casas comerciais, sin patrocinadores, e recaudamos 12.000 euros. Entón, o ano seguinte, o 24, bueno, o ano pasado, que foi dedicado ao 75% da asociación Art for Them, da enfermedade de Dent,
o 25% as familias Bicos de Papel, cunha asociación de familiares de nenos oncolóxicos que está no Cunqueiro, bueno, onde están máis centralizados. E o ano pasado queríamos intentar chegar outra vez aos 2000 e polo menos cubrir, e superamos os 2000 e conseguimos casi 25.000 euros. Caramba. Si este ano, a ver, tampouco claro. Queremos, pero si é verdad que nos quedamos moi sorprendidas porque ao final a xente sigue respondendo e vese que a xente é solidaria. Entonces, sí, bueno, encantada, a xente é moi solidaria. Sí, sí. E a ti, xa para ir rematando, que che aporta estar, bueno, tanto na baralla como en todas estas actividades, porque antes falabas do tempo, isto supoño que che quita moito tempo da túa propia vida, pero que che dá? Pois dá todo, o sea, no tema de axudar os demais, pois é non é que ver que podes axudar os demais, pois é moi importante. Moitas veces sí que é verdad que a miña familia tenme que aturar e que teño que centrarme en que volver a dedicarme máis á familia que o resto, pero a verdade é que ver, igual que cando nos pasaba no Dolo Rock, ver toda esa xente xoven que pon a Meis no punto de mira e dicir, onde está Meis? Ah, onde fuimos ao festival aquel. E agora decir que é tamén a carreira das enfermedades raras en Meis, pois eso axuda un montón. É dicir que, bueno, temos por detrás unha marea de máis de 100 voluntarios a raíz de todo isto que sí que se fragou no Solifesti, pero que hai xente que sigue colaborando e genial, o sea, que estamos moi contentas con eso. Moi ben, bueno, pois moitísimas gracias por vir, o sea, aquí moitísima sorte con todo o que sigades facendo. Gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.